Bernardo, cando imos a comprar e vemos nesa etiqueta, non, que aínda que poña pataca galega, ás veces non é así. Como diferenciamos? Claro, non nos podemos fiar, efectivamente, Rocío, da etiqueta xenérica pataca galega usada en moitas ocasións como reclamo. Poden poñernos pataca galega en moitas sacas, pero se nos fixamos na súa orixe, por exemplo, nesta que temos aquí, podemos ver que veñen, neste caso, de Francia. Vale, buscaremos a certificación, o selo de indicación xeográfica protexida Pataca de Galicia, un logotipo amarelo e azul da Unión Europea que garante que a pataca foi cultivada, colleitada e envasada en Galicia baixo uns controis de calidade. Principalmente aquí temos 4 zonas de produción: a Limia en Ourense, Bergantiños na provincia da Coruña, a Terra Chá en Lugo e a zona tamén da provincia de Lugo Centro e Zona Sur. E as variedades autorizadas máis comúns, falamos aquí un día delas, son a Kennebec, a Agria, a Fina de Carballo e a Baraca. Vale? Pois ben, independentemente da variedade, a nosa pataca terá un aspecto característico: enteiras, libres de dano, sás, limpas, coa pel formada e sen brotes, sen sabores nin tampouco cheiros extraños. O diámetro mínimo dunha pataca galega, IXP, da Indicación Xeográfica Protexida, onde está? Aquí o vemos, pataca de Galicia, é de 35 milímetros. Pódense comercializar tamén as que teñan un calibre inferior, de entre 18 e 35, sempre que especifiquen pataca pequena fora de calibre. Vale? E a nosa pataca, ollo, dúas características: o seu contido en materia seca será máis do 18%. Que quere dicir isto? Ninguén pode dicir da nosa, iso é todo auga. Non, non, mínimo un 18% materia seca. E de azúcares terá como moito o 0,4%, vale? Quen ben sabe da pataca nosa e diferenciala, e tamén da vida, é Carmucha de Sanxenxo, que está a levantar pataca de cedo e hoxe pois conta con axuda extra. La mandamos a Rocío Padín. Hola, Rocío. Haberá moita pataca este ano ou non? Pois parece que sí, que ven bo ano de pataca, compañeiro, bo ano de pataca do cedo, pataca galega. E se non vamos a preguntarlle aquí a que sabe. Moi bo día, Carmucha. Buenos días. A ver, cantos anos ten usted? 91, casi 92. Oye, cuidado, ven ou non ven bo ano de pataca? Ben bo ano de patatas. Como van a ser este ano as patacas? Boas, boas. É sin bicho, non? E sin bicho. Hombre, os bichos... Tamén a verdade que o bicho vai a pataca boa, eh? Mira unha cousa, bo ano de pataca, cantas patacas plantaches ti aquí? 3 sacos. Oye, cuidado, mirade pa aí o patacal que ten aquí a señora Carmucha, todo ao lejón. Todo o lejón. Todo plantei ao lejón. E non é plantar só as patatas, é plantar as patatas, levar o abono. E, Por que unha cousiña? Cal é o truco para que salga así bo patacal como lle saleu usted este ano? pois hai que cavar a terra ben cavada, abonala ben. Ah, con abono de jaliña da casa, que mo contou amigo un paxareño, Carmucha. Sí, con abono da jaliña da casa, claro, porque son as que teño. Home, pois aí o teño, pero mira unha cousiña. A ver, fálame aí, mira que teño aquí a esta muller aquí a traballar. Como, a pataca gallega é boa ou non é boa? A patata gallega é moi boa, por cierto. Vale para cocer, vale para fritir, vale, non se desfai, e máis a patata esta que é monolisa, vale para todo. É a patata gallega de maravilla, aunque se inteira, coa tona non falta nada, con un poquinho de loureiro se come a patata. É que bondades como a nosa pataca non hai. Pero mira, véndeme para cá que eu sei que ti sabes. Como facemos nós para diferenciar se é pataca gallega ou non é? A ver, isto, mira, a patata gallega está chea de terra. Está toda chea de terra, xa se ve, mira. Farlle así coa uña e mira, espelexa toda, vela? Ves como espelexa a patata? E no cheiro? No cheiro, mira, o cheiro, acércala aquí e a patata xa cheira. Sí, cheira a terra. Cambia distinto. Tú compras unha patata da fora e a patata da fora ten a piel dura. E ráscala e non che sale porque ten a piel dura. Pero a gallega, sí, ves, a gallega sí. Aquí o tes, mira. Mira como lle sale, mira. A ver. Mira, coces aí o a patata. tes, a pel máis finiña, se lle damos así ca uña, pois xa lle espelexa. sale, xa lle espelexa toda. Todo. E no cheiro tamén, que non nos den gato por lebre. Vamos a deixar que xe deixen aquí a traballar esta xente. A ver, señora Carmucha, pero entón que? Cal é o secreto para estar así de vaga a sueda? Hai que salir ou non hai que salir da casa? Hai que salir da casa e non deixarse na casa por ser vella. Non, eu ainda non penso que son vella, ainda gardo semente po ano.
por si acaso. Ah, porque usted todo planta con semente, Pero mira, usted, bella de bonita. Bueno, sí. Porque moito aprendemos nos aquí ca señora Carmucha. Compañeros, unha cousa por vos dicir. A pataca gallega é mellor, e se plantamos o lejón, mellor, non? Bueno, plantando o lejón sale mellor para arriba, porque se plantas co arado, quedache máis no fondo, quedache máis calcada, quedache de outra maneira. Carmucha que sabe. Pois aí a teñen, aos seus casi 92 anos plantando pataca galega do cedo. Pa que non lle den gato por lebre, pa ter pataca todo o ano. Unha cousa por digo, queda aquí a botarlle unha man, que ainda hai moito patacal que levantar, Carmucha. Veña, vamos alá. Dalle aí, veña, chaval. Que maravillosa Carmucha, 91 anos e previsora. E mirando aí un pouquiño a nosa Rocío Padín, como en plan, tes cara de non saber moi ben, tes cara de non saber moi ben como facer isto. Bueno, que che pareces todo o timo da pataca, Patricia? Pois que é un momento idóneo, porque estamos nun período de transición entre que a pataca vella se esgota, que está empezando a entrar a pataca nova, pero parece que tarda porque hubo moitas chuvias, entonces todo eso son problemas, e o que está entrando? Pois está entrando pataca egipcia, pataca israelí, que evidentemente non chega ao estándar de calidade nosa, e esas que nos mostraba Bernardo, que dicía que viñan de Francia, e que esa nin sequera é nova. Esa é unha pataca refrixerada dende o mes de novembro, que agora empezan a sacar e que vai a facer competencia a cando empece a entrar a nosa. Ou seja, que hai que ir con un ollo non con 20 buscando esa indicación xeográfica protexida, porque o máis probable é que xa non solamente non sexa pataca galega, senón que non sexa española. Bueno, aí deunos a sabia Carmucha un tip no cheiro, que curioso, que lle preguntou non Padín e dixo, hai que ulir a pataca. Ten que ulir a pataca, pero bueno, é unha temporada que lo paso bastante mal, porque as novas nin probalas, Claro. A pataca nova non quero nin cheirala. É unha persona que debe ser raro, que non me sabe, entonces sempre busco a pataca, procuro buscar a pataca bella, sempre hai veces que la encontras e moitas veces estás engañado, que te engañan con envasado en Galicia, efectivamente, sí, envasada en Galicia, pero ten que ser produción galega. Eu normalmente as compro sempre de Villalba, non fallan, ou de momento penso que non me engañan. E outra cousa, miña nai, se me estás vendo, viste sacar mucho, 91 anos, dixo que hai que salir da casa. Hai que dar a boia. E que aí estaba maravillosa aí, traballando dende primeira hora, Xosé Antón. Antes de nada teño que decir que Carmucha, inda que ten uns anos máis que a miña mãe, pero lémbrame moitísimo, Ah, sí? porque ela tamén, a horta é fundamental para ela. E entonces, ves, aí é ese E o tamén camiño, das que estaba como ela con Padín mirándoa con cariña de non toques demasiado isto, que... Pero de todos xeitos eu penso que o problema radica en que non nos enganen. É dicir, si veñen patacas importadas de outros países, pois teñen que decir, son patacas importadas e non son galegas, é dicir, entonces co envasado en Galicia, a veces aí, bueno, e eso está totalmente regulado e aparte para unha defensa do noso produto, non, da nosa pataca. Pero como consumidor o que é un pouco inquietante, porque ademais non deixamos de contar estas cousas Inma, é que haxa que ir ao super case como a detectives, non? Coa lupa a ver as etiquetas, non? Eu alucino, estou un pouco totalmente de acordo con Xosé Antón, non? O sea, evidentemente vivimos nun libre mercado, podemos importar produto de calquera lugar, evidentemente, hai patacas boísimas no resto do mundo, as patacas, as mellores patacas din que son as gregas, hai quen o di, evidentemente para nós as nosas son as mellores, Pero que eu penso que aquí o problema é que haxa pataca do outro lado, que nos digan claramente de onde. Pero o problema é que ti non podes ver un cartel así de grande nunha froitería que poña pataca galega e teñas que ir á etiqueta pequeniña que pon a orixe, non? Ou a certificación, como dicía Bernardo, para saber se realmente é galega ou é de Francia. Iso é o que non podería ser. Creo que a nivel legal, non sei se isto pode ser de algún modo restringido en algún momento, aquí pero realmente esa persoa aceitado teu cargo. Está totalmente regulado, é dicir, sábese perfectamente o que ten que poñer cada etiqueta, as características e todo, o sea, non hai problema de legislación. O sea, de algún xeito, porque eu vexo ese cartel, igual non vou mirar a etiqueta pequena. Inma, e ten que haber unhos controles por parte das administracións ao respeto, sobre todo para protexer o noso produto, é dicir, non para que haxa produtos de outros lugares, que está ben, pero non, nós temos unhas cualidades e esas cualidades teñen que non poden ser, non se lle pode engañar a... Sí, isto recórdame como o día este que falamos desta novo tipo de inflación, non? Que cambiaban os ingredientes, non nos decatamos os consumidores, estamos pagando o mesmo
cunha por menos. calidade peor. Pero que sucede se vos dades conta sempre coa marca Galicia, porque saes de Galicia Porque e boa. vendenche pimentos de Padrón, non pisaron Galicia, empanada galega, pan galego, e a marca Galicia vende moito e realmente hai que ir con moito coidado porque a maioría das veces pois son calotes. Pois xa saben vostedes, 11:52 minutos do mediodía, se van aos super estes días, se atopan pataca galega, fíxense ben, porque non estamos aí en época de que abunde e igual lle están colando outra que non é.